Porque agora, Miguel, xa chegamos á derradeira mención de honra deste ano. Sí, e vai ser para un colexio, esta mención de honra vai ser para un colexio que xa ten participado en edicións anteriores e que agora por fin consegue premio este ano, e que é o CEIP de Vilaverde, Mourente, de Pontevedra. Así que parabéns. E recollen o premio os alumnos do centro Anxo e Antía. Entrega o premio Gabriela González, directora de RC de Begalsa Eroski. Podedes subir ao escenario. Bos días a todos e a todas. Hoxe estamos aquí representando a comunidade educativa do CEIP Vilaverde. Queremos expresar o noso agradecemento á Federación de Asociacións de Persoas Xordas de Galicia por este recoñecemento. Tamén polo seu esforzo e dedicación para organizar este concurso no que se promove o uso da lingua de signos española, dando visibilidade a unha lingua que permite a inclusión, a accesibilidade e a igualdade de oportunidades a todas as persoas na sociedade. Grazas. Pois parabéns por este premio, moitos parabéns, e imos agora a desfrutar da vosa adaptación da canción Recoñecéndome. Así que adiante. Recoñecer